baixan polo Miño coa dificultade que supón un caudal baixo. Derraba de Sairón con 17 km e medio por diante. Pasan agora pola ponte de Ombreiro. Alí esperan para tomar a saída os palistas do segundo tramo do descenso internacional do Miño. 8 km ata chegar ao fluvial de Lugo. Participan 400 palistas con 308 embarcacións de 28 clubs de toda Galicia. A carón da meta, un balcón excepcional para seguir a competición. Participa nuestro hijo que en la categoría juvenil en K2. Y bueno, veníamos siguiéndolo desde Rábade hasta aquí. En Rábade el río tenía muy poquita agua y estaba todo lleno de algas y no daban salida allí. Estaba muy difícil la salida. Un reto, sí, un reto que iban llenos de algas por los remos y en los timones. A súa chegada, os piragüistas recibiron os parabéns do público que aproveitou o sol da tarde nas instalacións do club que se alzou coa segunda praza por equipos. Este río sempre me defendo ben, ata o de agora, as veces que o remei, pois tiven a sorte de gañalo, entón é un río no que me sinto cómoda e esta pois, foi unha vez máis. Non tiven problema en principio durante a prova, saín xa en primeiro posto e, bueno, encarguei-me de manter o auto final e sin problema. A boa puntuación do fluvial de Lugo tamén contribuíron Lorena e Carmen, filla do Olímpico Chilares, no seu K2, e os veteranos. Foi bastante duro porque hai moi poca agua e hai un montón de algas e foi bastante complicado, la verdad. Foi moi positiva porque sabíamos que estábamos aí 3 K2 un pouquinho xustos. Arriscamos. Levamos 10 ou 15 anos participando, o río xa estaba moi accidentado, había moita roca, moitas algas, bueno, pois nada, sufrimos moito, pero ben, pasámonos moi ben. Satisfeitos, entón? Sí, satisfeitos e moi cansados, pero ben. A de Lugo é a segunda prova de piragüismo máis antiga de España tras a asturiana do Sella. Un auténtico referente que tamén tocou os concellos de Rábade, onde se produce a salida, e me confirman xa estas horas de que a verdade é que tivo un seguimento absoluto con máis de 400 palistas e que se marca dentro desa colaboración de 15.000 euros que fai a Deputación co Club Fluvial. Piragüismo lucense e esta prueba vai unido porque o piragüismo lucense empezou por alá polos anos 32 do siglo pasado e sigue vivo. A prova esta comezou polos anos 50 e sigue viva tamén a prova. A cidade de Pontevedra foi na clasificación xeral o mellor equipo desta prova de longo e recoñecido recorrido.